A Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado organiza os Roteiros para a Xuventude, unha actividade lúdica, medioambiental e de aventura na que participan máis de 1000 mozos e mozas de toda Galicia entre 18 e 30 anos. O programa é unha iniciativa ambiental que consiste no desenvolvemento de diversas saídas de fin de semana durante os meses de marzo, abril, maio e xuño, que inclúen itinerarios de cultura mariñeira, rutas de senderismo, de dificultade media, actividades náuticas e de multiaventura e de interpretación do patrimonio natural, arqueolóxico e etnográfico de Galicia. Desta maneira, a finalidade da actividade é fomentar entre a mocidade o coidado polo medio ambiente e que os mozos coñezan os distintos contornos privilexiados que ten a comunidade autónoma. Outros obxectivos son dinamizar as instalacións xuvenís da Xunta en períodos nos que non se utilizan, o ofrecer aos mozos e mozas actividades de calidade e fomentar a ocupación positiva do tempo libre, a participación activa e o asociacionismo da mocidade galega. Os roteiros pola Costa da Morte terán lugar no Centro de Actividades de Caldebarcos en Carnota e inclúen 4 rutas diferentes polos concellos de Laxe, Cabana e Ponteceso no mes de marzo, por Serra de Outes, Muros e Carnota en abril, por Cee, Corcubión e Fisterra en maio e por Muxía e Camariñas en xuño. A segunda das iniciativas denomínase o Roteiro Erreauga e trátase dun programa de achegamento ao medio acuático mariño que se desenvolverá no albergue xuvenil de Asinas en Vilanova de Arousa nos meses de abril, maio e xuño. O programa Multiaventura, a terceira das actividades, realízase no albergue xuvenil de Pontemaril Forcarei en Pontevedra ao longo de diversos fins de semana dos meses de marzo, abril e maio. As diferentes iniciativas que se levan a cabo permiten o contacto coa natureza ao mesmo tempo que combinan o lecer, o deporte, mailo o coñecemento do entorno cultural e ambiental. A última das accións, que inclúe os Roteiros para a Xuventude, o programa Natureza e Aventura, realízase en Fornelos de Montes en marzo, abril e maio.